Edicións USC 2026. Pablo Añón. O próximo 12 de febreiro celebranse eleccións na Universidade de Santiago. A comunidade universitaria está chamada a elixir a persoa que vai suceder a Antonio López, o actual reitor dende 2018, que non pode volver a presentarse logo de esgotar o seu segundo mandato. Foron polo momento 5 as mulleres que anunciaron a súa vontade de presentarse: María José López Couso, Rosa Crujeiras, Maite Flores, Mar Lorenzo e Alba Nogueira. De todas elas, a única que ata hai unhas horas oficializara ou que fixera pública a oficialización da súa candidatura, mañá está previsto que faga Maite Flores, pero ela a única de momento foi Rosa Crujeiras, coa que compartimos os vindeiros minutos de radio. Que tal? Como está? Boas tardes. Moi boas tardes, Pablo. Catedrática de Estatística e Investigación Operativa, directora científica do Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia. Que lle levou a dar este paso? Bueno, pois esta é unha pregunta que me teñen feito moito últimamente, non? Eu son filla do ensino público, eu estudiei nun colexio público, nun instituto público, eu estudiei nesta universidade. Na miña familia eu fui a primeira que cursou estudos universitarios. A miña avoa paterna non sabía ler e escribir, e para min a universidade foi un salto tremendo no que pois unha nena de aldea podía aspirar, non? Eu aquí tive moitísimas oportunidades de formarme, de sair, de coñecer outros sitios, e eu botei un tempo fora, como tantos investigadores da miña xeración. Tiven ocasión de volver, e creo que teño a obriga de devolver ya a universidade parte do que me deu. E despois, por outra banda, a mí me quedan moitos anos aquí nesta universidade e non quero andar laiándome polos pasillos. Se queremos cambiar as cousas, pois haberá que estar nos sitios dende onde se poden cambiar. Vostede xa foi vicerreitora de Comunicación e Coordinación durante o último tramo do goberno de Juan Viaño, que dirixiu a USC entre o 2014 e o 2018. Foi, ademais, o reitor que non conseguiu sair reelixido nos comicios do 2018, que gañou precisamente o actual reitor, Antonio López. E non o fixo polo custo da xestión en plena crise económica, que estivo marcada polos recortes, pola necesidade de axustes de contas. Teme que esa vinculación que o electorado poida relacionarla con ese equipo de goberno, teme que iso lle poida pasar factura? Bueno, iso está na miña folla de servizos, non? Eu participei dun equipo de goberno nunha época moi complicada, nunha época de escaseza de recursos tremenda, onde houbo que tomar decisións moi duras para a universidade. Creo que estamos noutro momento. Creo que a universidade nestes anos pois foi mellorando, foi posicionándose mellor. Creo que a situación económica tamén polo que se nos transmite pois non é a da crise que se viviu neses anos. E sí, entendo que se me vai a vincular, pero bueno, eu teño a miña folla de servicios aí, eu traballei aí e traballei moito, e de feito, fíxate, Pablo, que hai moita xente que me coñece pola miña xestión no ámbito de calidade, que non era un terreo sinxelo, digamos, e eu estou orgullosa do traballo que fixen. Obviamente, en todos os gobernos se toman decisións coas que podes estar máis de acordo ou menos de acordo, pero foi moi complicado. Era unha época moi complicada. Bueno, o que está claro é que o seu proxecto se percibe, ao menos electoralmente, o electorado percibe así como unha continuidade do liderado naquel momento por Juan Viaño. Personifica vostede, polo tanto, un perfil de candidata rupturista ou, canto menos, alternativa ao oficialismo que representa Antonio López, e candidatas como López Couso, como Mar Lorenzo, que poden estar máis na onda do actual reitor. Non sei se lle gusta demasiado esta etiqueta de perfil rupturista. Bueno, sí, por que non? A ver, eu colaborei con este equipo de goberno, son directora do CIDMAGA, porque entendo que, bueno, pues están na universidade, que quen sexa reitora, pois será tamén a miña reitora. Non creo que os que estamos na universidade estamos para traballar por ela cando se nos chama. Rupturista, bueno, sí, quizás sí. Non por min, sino polo equipo que temos conformado, pola amplitude, pola diversidade de xente que unimos ao noso proxecto, que creo que, bueno, pois pode dar unha visión tanto do punto de vista de ámbitos de coñecemento da universidade, como dentro do punto de vista xeracional incluso, non? Pois sí que pode darlle outro pulo á universidade, non? E en que cambiaría a USC se vostede chegase a reitor? A universidade é un elefante lento, non? Custa moito poñelo a andar, custa moito paralo, tamén se está en movimento, non? Eu creo que temos que apostar
bueno, hai varias vías, non? Pero eu creo que temos que apostar pola escoita, pola innovación dende coñecemento compartido, non? Creo que somos unha grande comunidade na universidade e creo que todos temos que aportar desde os distintos ámbitos para mellorar a nosa formación, para mellorar as nosas actividades, para mellorar os nosos procesos. Creo tamén que na universidade a nosa razón de ser, por suposto, é o estudantado. Nos formamos, pero facémolo nunha contorna investigadora de primeiro nivel. Creo que eso se ten que aproveitar. E ademais o facemos nunha universidade que é patrimonio. Vale? E creo que moita da xente que vive na universidade, que pasades pola universidade, todos os traballadores e as traballadoras desta casa e o estudantado, creo que deberíamos sentirnos orgullosos de estar aquí. E para iso é importante que coñezamos onde estamos, non? Cal é a nosa historia, e que nos impliquemos tamén en, bueno, pues nas distintas actividades. Creo que temos que mellorar moito a nosa comunicación cara dentro, tamén cara fora, pero sobre todo cara dentro. Pois xa que fala de comunicación, vostede foi a primeira, digamos, en fixar posición sobre o campus de Lugo, aí iso que aínda non coñecemos nin os programas, nin os equipos da maioría das candidatas. Hai unhas semanas foi ata a cidade murallada, dicíamos, e anunciou que o decano de EADE, que Roberto Bande, sería o seu vicerreitor do campus lucense. Falando a nivel comunicativo, por que este foi o seu primeiro paso, o seu primeiro anuncio? Porque eu creo que durante estes anos se incidiu nun discurso que eu creo que non é realista, que somos unha universidade con 2 campus, pero somos unha universidade, sí. Pero os 2 campus teñen circunstancias diferentes, non? E creo que precisan, por iso mesmo, unha atención diferenciada. En Lugo, sabedes que hai unha problemática importante con algunhas titulacións que hai que atender de maneira específica, pero por outra banda é un campo con enorme potencialidade dentro da provincia, na fixación de poboación, no desenvolvemento rural, cunhas relacións institucionais moi fortes, tanto co Concello como coa Deputación, e ademais no que temos unhas infraestructuras moi singulares nas que deberíamos tratar de explorar a transferencia de coñecemento ao sector productivo. Por exemplo, en Lugo dispoñemos do Sistema de Información Territorial, da Plataforma da Madeira Estructural, e tamén da aula de produtos lácteos. Son elementos moi singulares da nosa universidade que temos que tratar de achegar máis ao tecido productivo. O segundo dos asuntos sobre os que xa se manifestou foi sobre a descentralización de medicina. O Consello de Goberno da Universidade non ratificou o acordo ante a oposición frontal tanto da facultade como do Consello do Estudantado como de todas as precandidatas a reitoras. Vostede é membro dese Consello de Goberno. Que pasou o venres pasado ali e cal é a súa postura sobre o que pasou? Bueno, eu teño que dicir que tiven que sair justamente un pouco antes do punto porque tiña unha mesa redonda no CIDMAGA, pero bueno, pues sí que podo explicar un pouco o que aconteceu. O Consello de Goberno se atopaba ante unha disyuntiva importante porque a facultade, case de xeito unánime, decidira un non ao acordo, pero achegaba un documento de consideracións, de cuestións que se tiñan que ter en conta antes de abordar a descentralización, que, por certo, parece moi razoable. Entón, claro, unha votación no Consello de Goberno, unha votación dicindo sí ao acordo, sería votar atrás unha votación casi unánime da Xunta de Facultade. Para min eso sentaría un precedente tremendo en todos os centros, non? Pero, por outra banda, votar un non pecharía calqueira porta a seguir falando, a seguir negociando, cando, bueno, pois a vontade que manifestou a facultade foi non era un non á descentralización, senón que era un así non. Con todo esta parálise do Pacto de Medicina, o que está facendo é alentar a posibilidade de que se implante o grao tanto na Universidade da Coruña como en Vigo, que hoxe mesmo os seus consellos de goberno anunciaron a súa decisión de continuar solicitando esta facultade. Entón, como se vai solucionar isto? Que proporía vostede para solucionar isto? Vamos a ver, eu creo que conste que o acordo o que único que facía era pospoñer a posibilidade de que as outras universidades solicitaran os seus graus no ano 2029. Eu apelaría á calma. Vamos a sentarnos a ver cales son as mellores
condicións, entendemos, eu creo que a facultade tamén o entende, que hai que facer un mellor aproveitamento do sistema sanitario de Galicia. Hai grandísimos profesionais, por suposto, en Coruña e en Vigo, tamén os temos aquí. Me parece que algunhas declaracións que se teñen verquido sobre os nosos profesionais son inadmisibles. O tono se foi elevando tanto que creo que convén parar e sentarnos e ver, vale, como avanzamos. Por suposto, eu o que sí tamén penso que non entendo porque non estivo sobre a mesa estes meses, que acabamos de modificar o título, acabamos de implantar un novo título. De verdade que imos a descentralizar un título en extinción. Cando ademais, justamente no novo título, se reduce no último ciclo a docencia clínica, co cal obrigaría a implantar e reaxustar o ano seguinte, non? Eu apelaría a calma e a que volvamos a comezar e que dende Santiago nos tamén vexamos cales son as condicións que podemos asumir, porque en todo este tempo a facultade non se lle preguntou cales eran as súas condicións. Imos conversar brevemente sobre asuntos que están marcando a campaña por sectores. Sabe vostede que unha das reclamacións do persoal técnico de xestión, administración de servizos do PTXAS é que volva a ser un membro deste colectivo o que lidere a xerencia. Cree que foi un erro por parte de Antonio López o de colocar a un profesor, Javier Ferreira neste caso, como xerente da universidade? Bueno, eu supoño que cada quen nomea o seu equipo para levar a cabo unha estrategia, non? Eu penso que as estructuras que se poñen deben apoiar a estrategia. Na miña estrategia, na estrategia do meu equipo, a xerencia asumiría un rol máis técnico. De feito, nos recuperaríamos unha vicerreitoría de Economía, Infraestructuras e Sostibilidade, porque entendemos que hai que tratar de facer planificacións económicas e financeiras no medio plazo, non aliñadas simplemente con unha xestión inmediata, non da tesourería da universidade, que pois é o que máis compete a xerencia. No noso caso, a xerencia volvería a un perfil técnico, pero por outra banda está apoiado nunha vicerreitoría dun perfil máis político. Ten claro os nomes dese xerente, xerenta, dese vicerreitor? O do vicerreitor, sí. A vicerreitoría asumiría Pablo Durán, que é do ámbito de contabilidade aquí na Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais, e a xerencia sería alguén de fora. Non podemos dicilo o nome porque, está noutra institución con coñecementos de universidade, por suposto, e obviamente a xerencia nos de sairmos elexidos ya propoñeríamos ao Consello Social para a súa ratificación, pois como así ordenan os nosos estatutos. Cando coñeceremos a súa lista completa de candidatos? Pois non sei, estábamos valorando facelo público antes de marcharnos de vacacións. O equipo está pechado, pero repito, é un equipo para un proxecto, non? É unha estrutura para unha estrategia. Eu creo que pode ser recibido de maneira moi positiva. Bueno, pois aproveitando que estamos nesta facultade, outro dos colectivos do que quería falar rapidamente, que é o maioritario na universidade, está claramente marcado o estudantado polas dificultades para atopar vivenda, é moi exixente ademais a hora de solicitar actividades extracurriculares que lle permitan facer vida universitaria máis alá das aulas. Falamos de deporte, falamos de cultura. Cales serían as liñas, os eixos centrais do seu programa neste sentido? Bueno, nos aquí apostaremos por facer unha división con respecto á actual estructura das competencias de cultura e estudantado. Para nós habería unha vicerreitoría de estudantado, igualdade, inclusión e benestar, e por outro lado unha vicerreitoría de cultura, lingua e patrimonio. Obviamente, dentro do ámbito do estudantado hai que reforzar os servizos de atención psicolóxica, de acompañamento psicopedagóxico, tal e como manda a LOSU, pero é necesario que teñamos programas específicos no ámbito da diversidade e da inclusión das necesidades educativas especiais. E por outro lado, na parte de cultura, creo que temos que incidir na idea de que a cultura científica tamén é cultura e a cultura democrática tamén é cultura. E aí deberíamos asumir un compromiso como universidade. Isto tamén estará nas nosas propostas. Pois haberá tempo para falar de todas elas cando comece a campaña en xaneiro. Rosa Crujeiras, candidata á reitoría da Universidade de Santiago, catedrática de Matemáticas. Moitísimas grazas por acompañarnos, que sei que ten vostede tamén unha viaxe mañá. Nada, moitas grazas, Pablo. Encantada de estar aquí. Boas tardes.